Para mariñeiros, nós. Pois eso hai que facelo por modos. Facturas por modos, está, non tens que andar con dedos de pulir. Xa te enterastes? Enterei eu. Xa chegaron aquí, Era visto. Xa podes amarrar a chalana. Están dando traballo de estajo, Non sei quen vai querer ir ao mar. Quen? Eu, Kobe. Eu non traballo para unha multinacional. É na nosa casa. É co noso produto estrella, o pulpo. E logo, que quererán facer? Criar pulpos de 20 raios? Andan neso. Queren no procesar artesanalmente antes de congelar. E pagan guirindiola. 10 céntimos por pulpo. 1000 pulpos, 100 euros. Eu meto en bolsas en media hora. E se todos van para aí, quen vai coller o pulpo? Como que non vai coller, Kobe? Os mesmos de sempre. Os portugueses e os marroquíes. Trano para aquí a precio de ali e véndeno a precio de aquí. E baixan o precio de aquí, porque ven moito dali e din que de aquí. Así na mesma é. Efectivamente. Pois van montar a procesadora ao lado da miña casa. Levántome da cama e ala, para o traballo. Pois mira que suerte tes, Ricardito. A forra sin transporte. E xa podías invitar a umas copiñas para celebrar o teu novo contrato. Quen di, cuau? Sin contrato, home, sin contrato. Todo en negro. 0 impuestos. E logo, como credes que a xente se fai rica? Tendo carto, Ricardito. Eso xa sabemos. Pero en negro non tes direitos. Os dereitos son os cartos. Con cartos non hai quen che coma a sopa na cabeza. Con cartos tes dereitos e esquerdos. Que pouco entendemento tes, Ricardito. Ti sabes o que é a dignidade? A logo ti sábelo, Kobe. A ver, explícame o que é a dignidade. A dignidade é un aquel da clara aqueles. Ves a quen somella? A ti. Outro explotador que quere vivir do cuento e do traballo dos demais. Gracias a miña chalana. A miña chalana. A miña empresa. E recalco, a miña empresa. Vos, os proletarios, traballades. Así lle agradecedes ao que vos dá de comer nas mans, a trincadas. Precisamente por eso, Kobe. Porque os da vosa calaña pensades que os traballadores somos cans. Pois sabes o que che digo? Que vas ao mar ti solo, explotador. Adiós. Proletarios. Había que collelos a todos, metelos nun barco. E no medio do océano, sacarlle o espicho ao barco. E que foron ao fondo a cando ao barco. E que serviran de carnada pos peixes. É que vai ser a hora da miña vida. Eu, se queres, falo con Garjao. Xa é sitio, empeza sacando a min. Ti sabes matar un pulpo? Que se sei matar un pulpo, Ricardito. O millor mariñeiro de Cormariñas. Mira, pesca o pulpo. Colles un tulete. Clavas o tulete, vas poñendo pouco a pouco hasta que lle chega a cabeza. Sácallo de golpe, Colles un cuchillo e clavas no medio dos ollos. E que me perdone, Que me perdone Dios, a máis o defensor dos animales, o meu antepasado, o contramaestre do Arca de Noé. E despois procesámolo. E como? Non sei, dis que é un secreto japonés. De feito, traeno pa aquí, pa estar longe do Japón. Por isto do espionaje industrial. Non me digas. Queres calar a boca? Porque aquí o que non corre en Cormariñas, bola. Vinde por aquí, que xa chegamos. Pero isto é como un tapedillo. Home, 0 impuestos, carto limpo. Isto é como as granjas de costura. Bueno, vamos ir chegando bañeiros con pulpos. E vos tedes que facer como este señor. Pinto, acórdate que tes que mazar os pulpos 27 veces cada un. Nin unha máis, nin unha menos. Xo sei, xo sei. Se non salen duros. Pois sí. E ti como sabes eso? Vivistes no Japón? Anduvo na mercante, nas plataformas, nos petroleros. Kobe, cálame a boca se non vou che aplicar a tía do pulpo, Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. A golfa. Diz que se sentaron atrás. Ríete, ríete. Estás serio. Ríete. Como si tú estuvieras contando un chiste. Previdos, acción. Ai, sí. Pois vou me imaginar. Veña, acción, dilo.
Que coviña? Pican... Díxome que se sentaran atrás e que non puido atender. Di que estamos serios. Joder, tío, pois eu non sei como... Jorge, sábalo, O que ves e o que é. Diz que se sentaron atrás. Joder, Estás tío. moi serio, de todas maneiras. Non estés tan serio. Ao final non vou... Vale, veña. Un pouco máis de volumen, non? Que coviña? Pican ou escocen? Non sei. Contigo é diferente. Faime cousas que nunca... Fazme sentir cousas. Veña, va. Mariñeiros nos para mariñeiros. A miña ex... Que coviña? Pican... A mona é a que me está dormindo a min. E de paso que te expulga a ti tamén. Ramiro! Dillo a él. Ai, sí. Para mariñeiros a fame loita. Vos equipos de buce. E basta meterte ao fondo. Porque, come, eu son técnico en arqueología submarina. E como comprenderás, non me vou mollar eu. Pra longe viaxar. Perdón. Para mariñeiros nos, para mariñeiros nos, para mariñeiros. Para mariñeiros nós.